Galicia valoramos moi positivamente o encontro e a xuntanza de traballo que mantiveron onte o presidente da Xunta de Galicia e o ministro de Fomento. En primeiro lugar, porque ven a ratificar o discurso e as demandas que ao longo destes 5 anos fixo o Partido Popular de Galicia. Que era necesario que por parte do Goberno do Estado se plasmase nun documento os acordos do plazo do inicio das obras de alta velocidade en Galicia e do plazo da chegada das obras de alta velocidade en Galicia. Onte materializouse un acordo verbal que é moi importante, porque tras as afirmacións do ministro de Fomento de que en Galicia o AVE non chegaría no ano 2012, onte ratificouse desde un xeito serio, dende a lealtade e dende a responsabilidade, se ratificaran novas datas de posta en servicio do AVE no noso país que teñen visos de credibilidade e que son absolutamente executables. Onte, por parte do ministro e por parte do presidente da Xunta de Galicia, se fixeron importantes anuncios, porque xa sabemos que vamos a poder ter ao AVE interior en servicio entre os anos 2011 e 2012 e que vamos a ter a nosa conexión coa meseta en servicio no ano 2015. E agora sí, cousa que non acontecía noutras legislaturas, coas partidas orzamentarias axeitadas e ademais cun acordo formal que vai ser asinado dentro dunhas semanas e que ademais vai a ter que necesitar o visto bo e vai ser presentado ante o Parlamento de Galicia. Por lo tanto, estamos nunha nova forma de gobernar e nunha nova forma de entendernos co goberno. Primeiro, dicíndolle a verdade aos galegos. Segundo, actuando e traballando con lealtade e colaboración mutua entre dúas institucións responsables como é o Goberno da Nación e o Goberno da Xunta de Galicia presidido por Alberto Núñez Feijóo. E terceiro, dándolle conta á Cámara Galega destes acordos para que sexan ratificados por todas as forzas políticas e fagamos agora sí un seguimento que nos permita chegar coa información real e actualizada para darlle conta aos galegos de que o que se vai a asinar e o que se acordou onte vai ser unha realidade no ano 2012 e no vindeiro ano